20 minutos por diante de programa a tarde no que vai ser esta segunda hora do programa e recibimos a Nuska Chousa para abrir a nosa horta, o noso horto de par en par e que non queden dúbidas sen atopar unha solución, unha resposta, porque mira que non hai dúbidas, curiosidades, cousas que aprendemos día a día tamén aquí con Nuska no programa, é unha fonte, un pozo de sabedoría. Nuska, moi boa tarde, moi boa tarde. Sabes que nos desapareceu a planta? Que me dis, no? Aquela que tiñamos en cuidados intensivos. Está escondida. Unha denuncia pública. No. A nosa planta non estaba onde estaba. Pero porque como a planta precisa un período de dormir, de oscuridade total, mínimo 12 horas, alguén a cambiou de sitio para que estuvera un pouquiño á sombra. Ti crees? Sí, está na UCI, está ben, estou segurísima de que está ben. Xa estábamos poñéndolle cara a que nos levou a planta, entón, mira, estábamos equivocados. Hai que deixar que pase. Desde logo para investigadores non nos estimos, non. Pois, falando de plantas así desta época, de plantas de Pascua, flores de Pascua, xa dixeras nalgúna outra vez que requiren de escuridade, moi pouquiña auga, verdade? Moi pouquiña e nunca encharcamento, o que non pode estar é nunca encharcada. Eso de poñer o platiño debaixo, eso é mala idea. Iso é malo para todas as plantas do mundo, a non ser que sexan acuáticas, porque en constante humedad unha planta o único que vai a criar son hongos. E máis cando están dentro da casa, como é neste caso que todo o mundo temos nun sitio da casa para que se vexa ben bonita, non? Con calor e con moita humedad van a proliferar os hongos, o sea, que humedad fuera. Cando hai que regala por inmersión de tiesto, o sea, pola masetiña metémola en agua, hasta que acabe de facer glu, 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 glu. Cando acabe de botar a última burbuja, sacámola, deixámola que escurra ben, e xa está. Pois por un par de meses máis, que non tarda moitísimo en secar o esas cepillón. plantas no testo, como se chama, maceta? Maceta, sí. Ten que ser aberta, ten que estar aberta por debaixo. Ten que estar moi aberta por debaixo. Hai plantas que non soportan as súas raíces enclaustradas. E unha delas, por exemplo, é esta. E outras, pois, virtudes desto entende un montón, que son as orquídeas, que necesitan que as súas raíces sexan aéreas. Poden as sacar incluso para fora do tiesto e facelas de forma aérea. Esas sí que non soportan encharcamento, porque se non pudren. Eso córtase, esas cousas que aparecen as veces das orquídeas por fora. Non. Se ela decide que é un bon momento para sacar raíces aéreas e espallalas por donde, é porque ela sabe máis que nós, porque ellas vamos cortar, que va a acabar. Nunca se lle pode frenar a creatividade a unha planta. O único que sea unha masanseira que se nos vai de madre que mida 5 metros. Tenemos que chegar ás masáns. Como saber se unha planta precisa de auga? Por exemplo, vendo as follas, en que notaríamos que precisa? Depende do tipo de planta, porque non todas as plantas non lo van a demostrar igual. Por exemplo, un tipo suculenta que teña as follas carnosiñas e brillantes, empezan a perder brillo antes de empezar a perder textura. Entonces, pero bueno, unha suculenta ti podes arrancar un tipo suculenta e deixala ali, non a pleno sol, pero pousada, e pode botar un ano sin morrer, sin chegar a morrer, sin lle botar nada de nada, porque ten reservas suficientes para ir tirando, aguantando e tal. Se é unha planta, hai plantas que logo lle decaen as follas, e o que fan é poñer as follas cara abaixo, e tan pronto suelen ser adventicias, desas que compramos na primavera que son tan bonitas, tan cheas de colorinchos, esas non soportan a sequedad, e tan pronto as metemos na agua, dali a unhas horas sabemos que remuxicou para arriba. Pero, por exemplo, hai outras, as calateas, o que fan é enrollar a folla sobre si mesma, fan como se foran tutos. Esas que se moven solas de noite, que chaman as choronas tamén. Pois esas o que fan é enrollar a folla. En vez de tela aberta, protégense e pechan a folla. Entón, cada planta demostra de unha maneira. E como sabes que unha planta está encharcada? Vendo as follas, por exemplo, en que o notarías? Normalmente viran en amarillo. O sea, polas beiradas, exceso de humedad. Pero solo polas follas, sin mirar nada máis. Saber que ten exceso de agua tamén pode empezar a pudrir, porque unha planta que está continuamente en un charco de agua e non é o dela, o que pode facer é pudrir. E ti cando ves o daño na folla, a raíz está caput. Entón, mira, por norma general, ningunha planta vai a suportar encharcamento de agua, a non ser que sexan plantas acuáticas, que entón sí que o necesitan. E despois, ter cuidado de que o cepillón
que sempre o digo, que non estean continuamente mollado, porque para facer un esqueje de plantas nos viveiros, o que fan é plantalas en fibra de coco, tal, que non lle van a dar de alimentar a planta, pero para facer os esquejes é genial. Que pasa? Que despois temos que, cando chega a casa, sacarlle esa terra, esa fibra, porque non vale para nada, é o único que fai é tipo esponja, que o que fai é manter a raíz continuamente mollada. E iso non lle é boa a planta. Entón, especial interés sempre no cepellón das plantas. E despois de dar resposta ás curiosidades que tiña eu, imos dar paso aos ointes da tarde. Entón ha de acabar poñendo unha horta. Ai, sí. Seguro, Sí. seguro. Antes de nada, lembrar que podedes mandar as últimas consultiñas do ano, que terán que ser respondidas o ano que ven, seguramente, ao 627-751-962. Pero agora, se vos parecimos coas que xa temos aquí, vou dicirche primeiro esta que non é unha consulta, pero temos un ointe dende Portugal, cada día máis internacionais. Bueno. E nada, simplemente hai un ointe que quedou prendada de Galicia gracias a ti, Nuska. Que me dis? Sí, gracias a toparte a ti na rede, pois eu tamén, pois, coa Radio Galega, coa Televisión de Galicia, e tamén coa tua canal de YouTube. E nada, que nos dedique un abrazo e que sigamos brillando todos. Que maravilla. Sea, Son emisaria, logo, da Radio Galega. A nivel No país internacional. Dentro de nada se estás dando pregón en algún sitio, non? Xa din varios. Xa dices, ai, mira. Sí. Vale, comezamos con esta primeira. Dinos moitos parabéns polo programa. Nuska, necesito que mires e me digas o porqué do que miras no kéfir. Igualmente explícoche, porque na foto non se aprecia ben, se o deixo máis de 24 horas, colle unha cor dourada por riba. A que se debe? Non me espesa como a tiris que ten que estar, queda como un yogur líquido, e por último, o queixo fresco que fago queda moi húmedo. Ainda que o deixei escurrir 36 horas, iso sí, poñome as botas co exquisito que me queda, grazas a ti, 1.000.000 de grazas, corazón, polo que nos ensinas. Aquí entendo que hai dúas dúbidas, non? Sí. Unha, mira, o kéfir realmente non é que sexa difícil de levar a cabo, de facer, de mantelo en unhas condicións normales, pero isto é moi común, o de que críe por arriba como unha capa non dourada, pero como un pouco castaña ou así, un pouquiño rosada, tal. Vai a depender, eu apostaría que é pola calidad do leite, porque podemos botar calquera tipo de leite, animal, claro, non pode ser vegetal, porque o kéfir do que se alimenta é do azúcar do leite, o sea, da lactosa. E dependendo da calidad de leite, non é o mismo que sexa dese fresco que caduca en 3 días, que están na nevera ao lado dos yogures, que é o de cartón que bota 6 meses sin caducar, está máis procesado, non? Entón, a calidad do leite vai a ser o primordial. Despois, o sitio no que o teñamos, e aquí a amiga moi ben na foto non se ve, pero o cacharro ten que ser cristal, é o mellor, cristal ou barro. Produtos naturales para unha cousa moi natural, porque o fermento pode interferir en plástico e, por suposto, en metales. Así que poñelo a fermentar, por exemplo, nunha tarteira non estaría ben. O sea, que cambie para un de outro leite, de animal, e que teña lactosa. Si lle queda moi líquido, que teña cuidado, porque si fai o kéfir, porque non pode tomar lactosa, e cando o vai a colar está algo líquido, pode ter lactosa. O sea, un kéfir ben feito ten zero lactosa, non ten nada, pero ten que quedar espeso, pero como para collelo a cucharada se que se aguante a cucharada chea para arriba. Si non é así, pode ter algo de kéfir, de lactosa, sí. Entón, pois cuidado con eso. E que lle quede o queso fresco húmedo, eso solo é, bueno, me imagino que está usando uns paños axeitados, mellor son sempre de algodón, pero date conta, cando se pon a escorrer algo, vai pincando pouquinho a pouco, que vai que ter polo menos 2 diñas ou así, vai pincando. Si a puntiña dese trapo está tocando un pouquinho no líquido, deixou de drenar. Non drena, volve como a absorber para arriba o líquido, non sigue secando. O sea, algo que hai que ter moi en conta é que cando o pos a escorrer, hai que ir vaciándolle ese suero para que o nivel do suero non chegue a tocar co trapo co que estás colando, porque senón deixa de filtrar. Secar seca porque se pode chegar a facer un queso de cortar co cuchillo, o sea, un tipo queso duro de cortar. Así que xa está, a solución é esa, pero segurísimo, que lle toca un pouquiño no líquido. Por aquí temos outra persoa que nos di que lle encanta escoitar os teus consellos. Grazas de antemán a ti e tamén a Radio Galega por darnos a oportunidade de escoitala
cada xoves. Non sei que ten este Anturio, non sei se o dixo ben. Sí, moi Anturio, ben, moi ben. Sí. Cada pouco tempo póñenselle estas manchas nas follas, bótolle xabón potásico, o xabón potásico debe ser maravilloso, non? Bueno, Pero non sei se estou facendo ben, Rafiñas, achegoche por aquí as fontiñas. sí, porque, mira, o xabón potásico é moi bo para algunhas cousas, pero neste caso é un hongo. E sendo un hongo, o xabón potásico por sí solo non lle vai a facer nada de nada. Mal tampouco, porque se lle bota xabón potásico, bueno, o potasio este incluso lle pode sentar ben á planta. Pero é un hongo. Entón, teñolle que dar como varios consellos. E primeiro, porque esta maceta tamén é desas que veñen xa da tienda e non foi quitada da maceta, non son moi boas. Entón, primeiro, quitarte as follas vellas, esas que ten todas con manchiñas blancas, que son hongos, quitalas, e directamente á basura, que non as use para nada, á basura. Despois, teñe que cambiar a maceta e máis a terra, porque eu estou vendo que o anturio este, sabes cal é? Daste conta? Que ten unhas flores así moi chulas, planas, color rojo brillante, teñen un chirimbolo así amarillo para arriba. Parece unha corneta plana. Vou mirar aquí Mira, no teléfono. Sí que sabes, porque é moi común nas casas. Eu vexo que esta planta leva xa moito tempo nesta maceta, e seino porque como que a súa raíz vai cara arriba, daste te conta? Sí. Pois vai cara arriba e ten como moito cañoto, non sei como chamar de cañoto, e ten adherido alrededor do cañoto como se foran restos de outras follas máis vellas que xa tuvo. Entón, iso hai que limpar, quitarle como se foran os restos das follas vellas que se van anclando a ese cañoto, cambiarlle a terra toda, que lle dé así ca manqueira, fuera todo o que poda ser hongo, e logo despois volvela a trasplantar en un sustrato novo, e outra maceta un pouquinho máis grande, e xa lle vai ir genial. Despois o anturio, ollo, nunca pode estar en sol directo, non lle pode dar o sol directo, pero tampouco lle pode faltar a claridade. Entón, hai que buscar un sitio na casa, que é tamén un tipo de planta que é así delicada. Necesita, delicada non que é fuertísima, que dura moitos anos, pero é unha planta que se a puñemos en sol directo, queimanse as follas directamente, e se a puñemos en moita sombra, vai nos a morrer. Entón, moita claridade, pero luz directa de sol, nada, cero patatero. Pois buscamos máis preguntiñas que teñamos esta tarde, Iago. Sí. Boa tarde a todos. Como estamos en época de Nadal, gustaríame escribir a carta a Papá Noel e os Reis Magos para que me trouxeran un libro sobre poda e outro sobre horta ecolóxica. A pregunta é, Nuska, que libros me recomendarías pedir? Un saúdo e felices festas de parte de Yolanda Canosa. Hola, Yolanda, cando fajes o pedido, pide tamén para mí. Pide por duplicado. Mira, vou che dicir unha cousa, non son a máis digamos, experta en libros, porque se eu che teño que recomendar os libros que eu teño sobre horta, serían libros de bachillerato, porque son os que eu teño, porque a mí gustame moito entender o porqué, eu vou máis ese nivel. Pois, teño libros de non esperaba bachillerato. para nada esa resposta. Vas saber como funciona, logo, non? E depois a me safarei eu tal. Entón, pero que buscaría eu en un libro de agricultura, non? Se ela me dixera, vente que o vamos comprar para ti e para mí tal. En que me fijaría eu? Primeiro, que o libro fose de un ciclo anual, para non ter que estar a comprar un en primavera, outro en verán, outro en outono. Que tuvera un ciclo anual, non? De como tratar a terra en un ciclo completo do ano. Que tuvera recomendacións para as estacións que temos. O sea, que en Galicia dúas, eu chamolle así, primaveroño e pois inverno, e pois outra vez primaveroño e depois inverno, pois eso, que tuvera recomendacións para todo o ano, que poñan valor o medio ambiente, eso sempre, e despois que sexa moi atractivo para ti. O sea, ti cando abres un libro tenche que gustar moito xa sin lelo, para min, porque senón vas a aburrir e valo deixar ali. Despois, outra cousa que me parece super importante é que, por moi bonitos que sexan os dibujos neste caso non valen, que teña fotos, moitas fotos e boas fotos, para poder reconocer que é o que estás buscando, sabes? Porque en dibujos, se non tes a costumbre de ver a planta, non vas a saber de que che están falando. Entón, con fotos é moito máis fácil. E despois, pois nada, eu recomendaríalle que buscase un libro, porque ese tamén o quero para min, que fose de plantas silvestres da zona, o sea, Galicia, León, Asturias, lo quero dicir, da zona na que vives, non? Porque
neses libros de plantas silvestres como olvidadas hai remedios caseiros que nos van a poder axudar moitísimo, porque isto cada vez olvídase máis. Entón, un dos libros que me gustaría a min ter sería eso, un libro de fotos que me reconoceran as plantas silvestres de todo de por aquí, con remedios que naturales que che pode dar esa planta. Pouco máis, o sea, outra cousa, eu non usaría nunca un libro destes así de horta de adorno, para non manchalo, que va, abre-o, escribe notas como bolígrafo. Claro, como se cociña, cando os levas a cociña os manchas con a masa, non? Do biscoito, Sí, igual levalo a horta, non manchalo. ter tanto cuidado, sabes? Escribe, pon notas, pégalle posís, leva, trae, non é cando se rompa, vai a ser o mellor libro do mundo. Porque ten as túas notas, tens que ir escribindo, pois isto non me funcionou, por isto, tal. Moi ben, que bo consello. Pois nada, xa o sabedes, agora que chega o Nadal, aínda temos tempillo para unha consulta Sí, máis. hoxe vou dicir que sí, xa verás que hoxe non nos dá tempo. Xa verás, sí. Pois mira, a pregunta para Nuska é certo que as plantas de amorodos só dan 2 anos? É certo, depende, eso é moi relativo, porque che vou explicar. As plantas das fresas, e isto non admite discusións, non me entro en dudas, hainas que levantar todos os anos. Ti podelas ter fermosísimas, pero non vale, estou abonando a sempre as teño nese sitio. Non. Cada ano, porque a fresa, ti plantas unha planta e despois, ao cabo do ano, vai haber, alrededor dese cañoto que ti plantastes, vai haber 7 ou 3 ou 5 fillos que van a competir en espacio, en raíz, en nutrientes, en salir para fora as follas, o sea, eso non é bo. As fresas podenche durar a vida eterna, amén, non degeneran, o sea, pero todos os anos, a partir de agora, este é un traballo que hai que facer agora, en diciembre ou en xaneiro. É desenterralas, separalas en fillos, limpalas ben, sanealas, quitarlle esa especie de... Cada fresa do ano pasado vai a botar, a parte das raíces de absorber nutrientes, bota como se for unha especie de raíz cañoto, como se for un árbol, pero esa só é para afianzarse, ela non vale para nada, o sea, esa, fuera, cortámoslle co cuchillo, saneámolas ben, despois volvemos a fertilizar o sitio, abonalo ou que solades facer, e volver a plantar fresas, vanche a sobrar fillos, aí é onde entra o de regalo de Papá Noel, vinde buscar aquí fillos de fresas que as levantín e me sobra moito. Duran 2 anos, por qué? Porque ao segundo ano xa van a ser, se non as levantas, van a ser cada vez máis pequeniñas, van a dar os frutos máis pequenos, máis deformes, porque non teñen sitio. Entonces, hai nas que levantar todos os anos e vanche a durar todos os anos que queiras ti que che... Eu non sei os anos que teñen as miñas, é que nin me acorda, que va. E todos os anos teño para regalar fillos. Estupendo, rematamos coas consultas que temos para esta tarde. Quedounos algunha, pero sí, Tira. No, agora xa non dará tempo, non? Ti que dis? Aquí a que manda é Nuska. Sí, veña, va. Se non, para o dá próximo tempo, día. veña. Mira, dixeronme que as cenorias, para conservalas, hai que metelas no medio da area, non da do mar. Sí. É verdade, feliz ano para todo o equipo, por máis programas como este. Propósito para o ano, coñecer a Nuska personalmente. Bueno, pois mira, sí que vai rápido, vas a ver. Tanto as fresas como os puerros, cando as comprades no supermercado, as que teñen o rabiño, sabes que hai zanorias que veñen xa en bolsas, sin o rabiño verde, que esas non. Pero se as compras co rabiño, é que ou en area ou na terra directamente, ti plántalas, en vez de jardalas na nevera. Plántalas na terra, mantás o sustrato húmedo, e vas a ter as zanorias para recoller cando queiras facer nese momento. Cantas me fan falta? Unha? Pois quito unha ou 2. E os puerros igualmente. Se os compras con un pouquiño de raíz, vanse a manter millor metidos na terra, con as zanorias, que metidos na nevera. Así que, sí, mantéñense ben na área, sempre cando mantemos esa área un pouquiño húmeda. Viste como lle deu tempo? Ai, sí, Deu sí. tempo. Xusto en Río dos Sinais Rápida Canarias. como o vento. Ata o próximo ano, Nuska. Hasta o próximo... Ai, como Claro, eso, xa claro. toca. Sí, Hasta o próximo hasta ano. o próximo ano. Son as 5.